decía se nos dijo, a la verdad es que usted es un profesional, pero un profesional auténtico. Magua que no se dedique ao teatro, pero ao teatro dramático, porque realmente ver a actuar é para poderse a chorar, se nos dijo. E vou a comenzar citándole o seu discurso, aquel discurso beliserante contra o bipartito, no que vostedes se laiaba polas terribles cifras de desemprego e polo exilio económico que tiñan os nosos mozos e mozas. Vostede falaba daquela dun plus de resistencia. Falaba, fíxese, que yo digan as familias galegas, señorías, teñen un plus de resistencia e de paciencia que afrontar con as políticas que lle están a caer en riba. Tamén falaba vostede nesa intervención de que vostede iba a arranxar os 10 sectores productivos do noso país. A construcción naval, fíxese como está Ferrolterra, as gradas baleiras, señor Feijó, a automoción, a pedra natural, os produtos do mar e transformados, un gran éxito no Vagadilla Banco, disolto, liquidado e, por suposto, tamén Pescanova, que tamén de isto tenemos que falar nesta Cámara. O sector agroalimentario, o monte e a silvicultura, a confección e a moda, a construcción e a rehabilitación, tamén o señor consellero, podemos falar das súas partidas reducidas ao 80% nesta cuestión na súa responsabilidade de vivenda. Como punto 9, a tecnoloxía de información, e como punto 10, o turismo e o comercio. Tamén falaba vostede nesa intervención, señor Feijó, de que vostede iba a arranxar o paro en 45 días. Vostede non tivo 45 días, señor Feijó, tivo 1736 días, que ata o día de hoxe foi o tempo transcurrido. E sabe cal é o seu éxito? O seu éxito é que o paro incrementou en Galicia en 115.000 persoas. Sabe cal é o éxito? Que vostede conseguiu que a media superar a media española nun 70%. A media española está no 42% en crecemento de paro e a súa está no 70%. Sabe o que suporía isto para Galicia? Que se a media de crecemento de paro fora semellante a española, o habería 38.000 galegos e galegas menos, lamentablemente, na situación de desemprego. Pero sabe tamén que a súa camiseta, a de destrución de emprego, 181.300 persoas postos de traballo destruídos, señor Feijó. Esa é a súa bagaxe, destrución de emprego, aquelo que tanto lle preocupaba cando gobernaba o señor Touriño. E vostede ten tamén unha camiseta que poñerse, que é justamente a da insolvencia, señor Feijó. A da insolvencia. Non, señor Puy, non se ría. Este é o Banco de España, el remato. Cando vostede chega, a débeda acada 3.954 millóns de euros. No día de hoxe, señor Feijó, a débeda, a súa débeda, está en 9.131, o 16,6% do PIB e o 88,8% do orzamento. Diante esta situación de desemprego, señor Feijó, que vai a facer vostede para defender ao noso país? Moitas gracias.